A Casa Consistorial de Pontevedra podería estar rematada para acoller este 2023 o pregón das festas da Peregrina no mes de agosto. Hai máis dunha década que esta tradición que dá inicio ás festas grandes da cidade se trasladou ao Pazo de Mugartegui. Vai ser un edificio representativo, donde se van a celebrar todos os eventos importantes a nivel oficial, sexan plenos, sexan o pregón da Peregrina este ano xa. Bueno, pois as bodas, a recepción dos reis. Iso sí, só estaría rematado o primeiro andar que acollerá a área institucional do consistorio. O espazo dividirase para acoller un salón de plenos e a alcaldía. Foi a decisión política de rehabilitalo, sendo respetuoso coa memoria, bueno, e creando espacios para todos, non? Porque este edificio do Concello antigo é histórico e ten que ser orgullo de todos os pontevedreses e pontevedresas. Non estamos facendo nada po alcalde que sea, sino que estamos facendo algo para representar a cidade dignamente, non? As obras avanzan a bo ritmo. Dende o estudo de arquitectura explican que os materiais que se están a utilizar son o mármore, a madeira de castaño e o aceiro negro. Actualmente trabállase na parte de acabados. Hemos prácticamente rematado todo el trabajo de replanteo, porque claro, una obra de este tipo, que las soluciones no son soluciones industriales que tú compras y la colocas, todo se está haciendo artesanalmente, requiere mucho trabajo de juntarse con los oficios y muchas conversaciones para ver cómo se hacen las cosas. Todo ese trabajo ya se remató y ahora estamos empezando a ver los resultados. En canto á planta baixa, segundo Amandia, haberá que agardar a finais de ano para vela finalizada. En principio esta planta, que es esta planta más el acceso de Plaza España, todo este, porque el edificio al final funciona un poco desde las dos partes, ¿no? Desde Alhóndiga y desde Plaza de España. Yo creo que el resto para finales de año. As obras de rehabilitación da Casa Consistorial contan cun orzamento de 1,3 millóns de euros.